se queredes falar, comentar, dicer, parece que me gustaría dicer algo que, para comenzar, gostei inmenso nos poemas, mas achei moitos deses poemas cousas coñecidas. Se callar trátase de que eu coñezo máis ou menos a biografía intelectual do Celso, e non só, tamén a biografía familiar e intelectual do resto non de todos. En fin, estaba agora a pensar nun libro que ya algún poema, bueno, seguro que lín algún destes poemas. Estaba agora a pensar nun libriño pequeno, é moi fermoso, que creo que se chama Poemas ao Pai. Sí. Onde están os tres irmãos poetas. Por certo, cada un deles ten unha idea moito diferente do que é a lingua, do que debe ser a nosa lingua. Ainda que entre a de Pepe e a de Celso non vexo tanta diferencia. E despois, como eu peco ás veces tan esmerito de optimista en canto o que falaba Roberto do campo, efectivamente, todo iso é certo. E ademais non é só que non se lle recoñeza, sino que se expulse, como se expulsou a obra de Teresa Moure posterior ao seu cambio de normativo ou a de Sechusende ou cousas así. Sin embargo, eu vixo algunhas pequenas mudanzas que me dan esperanza. Por exemplo, un home que non ten nada de reintegracionista, ou se o ten moi agachado, que é Armando Requeixo, e que lle teño visto últimamente críticas e recensións de libros de A Través. Se aquí igual se está a avanzar algo. De todos os xeitos, eu hai moito tempo que digo que o galego, dentro de 50 anos, ou se escreve como escrevo eu, ou non se escriberá. Mas igual así é, igual haberá unha cousa curiosa aí, como os que estudan o Dálmata, nos falan de Antonio Undine, cousas así arqueolóxicas. Non sei se estás de acordo ou non. Eu prefería que falasedes vos. Eu de verdade que tomei muitísimo do vosso tempo, non? Entón, mellor os que sabes, ti sabes. No, eu non falei casi nada do campo, eu só colocaba o asunto para que falase Celso. Eu só centraba para que falase eu non falei moito do campo. Bueno, a ver, o que digo, eu creo que nunha visión así impresionista é verdade, é verdade que a cultura galega podemos identificarla actualmente como bastante heterónoma, bastante falta de autonomía, e tamén é verdade que dun tempo esta parte, digamos que hai algún suporte institucional que económico, basicamente, que minguou, falaba dos subsidios e aquelas cousas nos tempos de crise, pois minguou, e iso parece que provocou algunhas tomadas de posición, algunhas mudanzas nas trayectorias individuais, e tamén que emerxesen algunhas propostas máis identificadas coa autonomía, coa sustentabilidade, e parece que mudou tamén algunha tomada de posición dentro do campo da crítica, non é? Armando Requeixo, por exemplo, foi apuntado, é moi significativo nese sentido. Habría que estudalo, non sei. Eu xa digo, eu non pretendía falar do campo, eu simplemente quería colocar a cuestión do campo porque sei que, en fin, que Celso sabe moito de Bourdieu e quería saber a súa... quería provocalo para que el falase e dese a súa opinión sobre o funcionamento o que ele entende que como funciona a cultura galega na actualidade. É unha cultura que gas ou non, creo que expulsa para as marxes pois a determinados axentes e determinados modos, sobre todo aqueles que impugnan a norma, a norma non me refiro apenas lingüística, tamén, en fin, non me refiro apenas lingüística, mas aqueles que impugnan a norma pois son levados para
para a periferia ou para as marxes ou para fora até, non? Do propio sistema, non? Mas xa digo, entre o público está Arturo aí, que vou falar destas cousas estando Arturo aquí, non fai moito sentido, non? Pois iso. Bueno, se me permites tamén, agora que falas de A Través, eu pode ser que sexa mal pensada ou pode ser que tamén que non, e eu penso, non sei se estaredes de acordo, que hai algo peor do que deitar para fora dun sistema alguén ou unha norma que é fagocitala. Eu penso que é ainda peor. Eu penso que peor que facer marxes é coller esas marxes e introduciras no xemónico e deixares un sitio para que non podan protestar. Eu penso que non foi a propósito de Armando Requeixo, mas o ano pasado A Través poñou, por exemplo, publicou un libro, Bolcheviques, e foi de unha parcería con Xerais. O libro de Xerais apareceu na Gala do Libro e non así o libro de A Través. Agora este ano A Través ten 2 libros na Gala do Libro, 2 libros que non van gañar, mas son libros que, como digo, é só outro xeito de fagocitar, metémoste dentro do sistema, pero tampouco te deixamos ser dentro dele. Entón, non sei se vedes así, mas eu non vexo dun xeito tan positivo, ou polo menos son un pouco máis precavida, e non creo que sexa bo que unha persoa non reintegracionista fale de tantos libros reintegracionistas ou que unha gala do libro presente como posibles gañadores libros reintegracionistas, porque eu penso que é como unha cortina de fumo, personalmente. Bueno, dixen que non ia dicer nada, pero vou dicer. Dixen que non ia dicer nada, pero vou dicer, sí. Brevemente, eu creo que hai un erro de base do reintegracionismo é a lógica. Ou seja, me parece que estades a falar da mesma lógica. E iso é o que hai que romper, rachar. Lógica dos premios, das galas, de estar nas listaxes, arriba para baixo. O sea, a lógica da trocabilidade. Ou seja, non se trata só de salvar a lingua, senón de inaugurar outra maneira, outro modo de produción. Non podemos rachar coa lógica do capital como esa, intentando simplemente apropiarte dun campo desde o cal vas facer o mesmo. Entón, pasar dos premios, incluso, o ideal sería que o libro fose gratuito, por exemplo. Procurei, de verdade, que preguntei se podía facer unha maneira baixar o prezo máis posible, non aos libros, non? Dizer, que deixasen de ser obxetos de troca e con todo o que ten asociado, non só por diñeiro, non? Pero trocas de moitos tipos, non? Trocas de moitos tipos. Sinceramente non sigo moito, sei o que pasou con Bolcheviques, non? E todo iso, que foi un escándalo porque está nunha lista e outro non, que só daban publicidade da versión publicada, non? Por Xerais. Bueno, e que? É dicir, se espera iso, pero eu creo que temos suficiente corpo, non? O reintegracionismo, o campo, o subcampo, ten suficiente corpo como para facer as cousas como queremos, a nosa bola. O que di sempre Ángelo Cristo, que me encanta, o que di que non hai que aguardar por ninguén. E entrar, en cambio, en pensar cal é a nosa relación a respecto dese o que domina o campo é nocivo, porque ao final, é dicir, é unha pescada que se morde a cauda, como queras chamar, é dicir, se entramos, ben, pero se non entramos, mal, e se entramos e gañan premio, que cho dan porque tal, pero o que lle dan a uns e a outros non. Eu non sei se realmente a Teresa Moro lle pasou iso, que agora que mudou de ideoloxía lingüística, digamos, deixou de... Pode ser, non é grave, non é grave. Está noutra onda, está noutra historia, e creo que temos que ter outra historia. Ou se non, vamos repetir RAC e Ilga RAC 2. Sí, pode ser así. Hai un aspecto da proposta reintegracionista que teño criticado, por exemplo, a visión esta a visión da lusofonía como que nos abre, que nos abre que? Portas de comunicación? Fantástico. Mais que se vende máis a túa obra, que ten máis mercado, etc. Non, aí xogamos a perder. Xogamos a perder porque o que hai que facer é acabar con ese mercado. Iso que hai que acabar. Co campo, hai que acabar co campo, non mudar o campo, hai que acabar cos campos. Suicidio
de campo que hai que facer. A serio, é a única proposta. Porque o campo é a forma en que se articula os diferentes modos de produción en torno a un obxecto de valor específico, que isto no campo da literatura, isto no campo da arte, o que sexa, é obxecto de valor específico, obxecto, Bourdieu de capital específico, tanto meten, obxecto de capital específico en torno ao que se fan as cousas para producir capital. Eu non sei se isto será teorizado ou non e tanto ten, pero é o campo que produce o mercado, non? Se é o mercado, en todo caso, hai mercados que ten varios campos que confluen, etc. Se non acabas co mercado, o sea, non acabas co modo de produción. Hai que acabar coa lei do valor de trocabilidade. Fora os premios, os mellores, os piores, de acordo? Entón, se non, podemos ter eso, xa me repito, me xogar a perder. Me xogar a perder. Como se non vexo a... que o que digo eu exclúa o que dispone o viceversa. O que digo, eu non digo que queramos os premios, ni queramos estar, eu non digo iso, só digo que é un facto o que se está facendo desde un sistema, que é fagocitar incluído nese sistema. Bueno, non, que non digo que non, pois, vale. Que fagan, dicer, sí, o que teñen que facer é iso, o que fan. Cooptar. Intentar cooptar, se te deixas cooptar, non? Que até a tal crítico lle gusta a tua obra e está aí arriba, bueno, pues vale. A mí me preocupa o máis mínimo, o sea. Pero ti non és poeta, ti non estás no campo. Ese é o problema. Ti non faz carreira literaria. Ao mellor o problema está en ser poeta. Facer carreira literaria, que é iso? Sí, é moi digno facer carreira, claro que sí. Pero se pode facer de outras maneiras, non? Con outras lógicas, vamos. Ao final o que non conseguín eu conseguíchelo ti. O que? Que falases. Que falases do campo. Claro, do campo. Unha curiosidade íntima que non sei se o que pasa como estamos nun contexto casi intimista tal vez proceda. Eu, en fin, xa coñecía tamén parte dos poemas. Todos sabemos que escreveré unha cousa, publicaré outra, e aínda facer isto que fixeches hoxe aquí é outra. Eu nunca te tiña visto asumir, estaba pensando que estabas alimentando esa aura de malditismo para, en fin, deixar a posteridade o libro de Cesario Verde, o libro do Pesaño, un único libro. Mas bom, a curiosidade e o asombro é como asumiches esta terceira fase, este terceiro de grau, ao punto de aprenderte textos, tamén non sei se tamén é a curiosidade ese produto de un amadurecimento tan prolongado, tan tal, ou se asumes dunha maneira tan decidida e convencida que queres aprender os textos, facelo ben e realmente quedei bastante chocado do profesionalismo desta terceira fase de tipo cénico. Entón, quedo con esa curiosidade que non leva outro terreno totalmente, porque outro creo que non resolvemos nada. Hai un ideólogo aquí e acabaremos. Algún destes poemas xa o recitarán, antes. Por exemplo, hai un que foi cando o Prestige, non? E houve algún acto, foi o tempo en que caíron as estatuas, iso era a derrota do Prestige e tal. Entón, e outro tamén foi outro que recitaron en Vigo, non? Isoladamente, é un poema aquí alá, non teño recitais grandes para nada, pero bueno, deume porque, bueno, intentar memorizalos ou recitalos de unha maneira que eu sentise ao mesmo momento, non sei se ben ou mal, non sei, pero polo menos procurar evitar o feito de que en xeral se recita bastante mal, non? É dicir, é difícil, vamos, entón a xente lee os seus poemas, pero mellor a xente que escribe os seus poemas non é a mellor paralela, non? Entón o único que procuro, o sea, dicer, bueno, se hai xente que veo aquí e vai estar aquí, ostras, podendo estar facendo cousas mellores, non? Pois, non sei, procurar facer algo e polo menos eu sinta que estou facendo xenuinamente, non sei, nada máis, xenuinamente, non? E a verdade é que, vamos ver, cando releo para min tamén os poemas, algúns deles estou satisfeito,
o cal está ben, non? Ou seja, volto a escrevelos de alguma maneira, volto a sentilos, se queredes, non? O sea, un poema, para min, polo menos, surxe dun momento, hai un momento poético, hai un momento no cal hai cousas que non podes expresar de outra maneira, porque moitísimas veces as expresas berrando, todo de que, te tomas 3 viños e non sei que, o que sexa. Pero hai momentos en que a única maneira que tes é expresala poéticamente. Che sai o poema, e che sai ou non che sai. Se che sai o poema, tes un poema. E se non, non o vas ter nunca. Podes ter algo que parece un poema, pero non é xenuíno, e depois é fracasado, vale? Entón, unha vez que tes o poema, o desafío é, anos máis tarde, voltar a miralo e dicer, este poema estou eu aí, identifícome, volto a estar aí. E como todo libro, a construción da memoria para saber a verdade do que aconteceu, non? E a crueldade do que aconteceu. Comprender a verdade da crueldade, das mortes, por exemplo, a memoria ese procedimento, supoño que o que é recitado é a terceira fase, concluir o ciclo, dicer, podo lelo dunha maneira comparável a como escrevín, non? Podo lelo dunha maneira que é compatível ou que é orgánica, é dicer, pero é un pouco co momento en que o escribín. E ao mesmo tempo podo lelo en alto para outra persoa e non me sinto moi ridículo. Procuro ser o menos ridículo posible. É dificilísimo, non? Entón, bueno, ás veces entón sai engolado e sai finxido, é dificilísimo, non? Tú lees moi ben, por exemplo. Fatal. No. Eu bastante asombrado de que por iso, que para o rexistro, sobre todo intimista tamén, e de certo tipo de temas un bocado, en fin, complicado para pillar en público, pois asumilo con ese ton que hai un traballo por trás de tal e aprender como nunca te teña visto no dar, caracho. Bueno, bueno, alegro-me que, bueno, o sea, que ven que vale, que non aburrise, porque que non aburrise, polo menos, non, así. Sí. Mira, aí está. Aí Arturo e non, que era? Estaba Xosé Ramón e Arturo. Pregunta de uno. Vale, bueno, primero, parabéns por ter inaugurado o de a presentación dun audiobook, porque isto foi un audiobook, non? Pena non telo grabado, está subido na internet. Está grabado, sí. Sí, o sea, foi a inauguración do xénero de audiobooks, non? Entón, e sobre o de Suicida do Campo, xa sabes que vai discrepo contigo totalmente, pero eso está ben. E entón o que estaba pensando é que xa que estamos no do suicidio dos campos, eu lembro estar en Lisboa nunha libraría que aquilo é un templo a ler devagar, que agora está en Almada, bueno, está unha especie de nave increíble, e ali encontrei un libro que era unha recopilación de textos de Unamuno, que era Portugal un país de suicidas. Entón, ligando todo, tes pensado presentar o audiobook en Portugal, no Porto, en Lisboa ou... Non, a verdade pensaba presentalo en Coruña, porque vivo aí e tal, e depois pensei, bueno, tamén aquí, pues, claro, non? Na capital, e porque está o camarada, non? Porque xa digo, publiquei como para facer un favor a Roberto. E pois, a verdade non teño pensado. Non sei se presentades, presentades os libros, canto máis lugares mellor, supoño, pero non é algo que me... Por exemplo, ir a Vigo non me apetece nada. Por exemplo, a miña cidade, pero non sei, non me interesa. Vai a Redondela, home. Redondela, prefiro a Redondela que a Vigo, non? Non sei, é que non sei que interese pode ter, entendes? O sea, e non, en Portugal tampouco pensei para nada, non? Home, se alguén me di, pois vale, pois se pode, entón procuraría facer un pouco máis audiobook, non? O sea, ser menos... eso, sobre todo, procurar sentirme eso, menos incómodo, preparando ben, mellor. Canto máis o preparas, mellor, menos incómodo te sentes, non? Pois sí, podería facelo, podería. No, eu entendo, porque isto relacionase cas preguntas anteriores, o no campo, o intimista que nos leva a esquecernos desa exclusión e practicar con naturalidade este traballo alucinante que fai a través para polo andar e, ao mellor,
ao mellor nós xa non o vemos, mas a naturalidade de circular os produtos e aproveitar a proximidade, aínda que sexa Portugal, sí, está ben. O máis opaco, tenemos un problema que xa se vislumbra ás veces ese un viguismo e ese lisboetés que pretende ahora revoltados contra acordos, contra... Bueno, hai que conquistar aí, e entón fai parte dos sacrificios dunha fase vas por aí, non? Pode ser. Aquí con todo, cos tanques e ca poesía. Pode ser. Entón... E para suicidar os campos tamén. Suicidar os campos. Arturo quería falar. Non quería. Eu xa non me acordo de outra. A ver, eu creo que tivemos a gran fortuna e o inmenso placer de escoitarte, efectivamente, dicer os teus poemas en voz alta, aparte de lelos. E ti creo que tamén recoñecerás que tiveches a inmensa fortuna de escoitar, e isto é moi raro, observacións, preguntas e reflexións moi inteligentes. Isto non é frecuente, e menos, porque desde logo a poesía que se escreve non me extrae que non te sintas poeta desas, pero a maneira na que se recibe está a nivel, e aquí creo que hai outro nivel, personalmente así o percibo, creo que é para estar moi satisfeito. Bueno, eu despois discrepo en algumas cousas. Eu quedei absolutamente asombrado de coñecer efectivamente a túa poesía de viva voz, moi impactado, que isto é totalmente secundario, pero ao mesmo tempo tamén hai algunhas outras cousas que se me ocorren, non? Claro, se falamos de aquí mellor había que falar de poesía, de poemas, de voz, pero tamén se fala de comunidade, tamén se fala de campo, entón suxiro así que penses algo sobre isto e que vou intentar trasladar, se parece, se te apetece. A ver, o problema de non participar do campo en sentido pleno é que se ti non participas, te participa. É dicir, o que está en xogo para a existencia do campo, sabes perfectamente, é o capital. O capital non é só o capital das capital, é tamén o capital simbólico, eso está sempre en xogo. E ti tamén estás participando ahora mesmo neste acto de todo iso, como estamos todos. E eu falando, intervindo, dicindo, absolutamente. Bueno, pero a mí máis que iso, que o mellor se queres contestar, se non tampouco unha pregunta. Hai outra parte que me interesa moitísimo máis. A verdade é que se eu tivese fogos, pois me encantaría mesmo dedicarle un tempo a non só a ler e a escoitar, senón casi unha ameaza a estudar o que faz este libro, porque a verdade é que poucas veces un se sente tan tentado para facelo, non? E nese sentido, a idea de comunidade, que sobre todo se perfila, segundo decía Roberto, cara a parte final, non? E a cousa iría dun eu a un nós. Comunidade no sentido que lle dá a teoría política pois de un Roberto Expósito, do pensamento, digamos, desde logo non, a idea de Tenis e todo aquilo que fundamentou incluso pois, os fascismos, non todo o que ven despois, non? A comunidade ten unha particularidade, non? Que é a idea do don, do agasallo, do regalo, aí xa non hai tanto xogo do capital que forma a sociedade, sino que é a idea do don. E eu creo que, vou decir así con cariño, vos, os reintegracionistas, porque eu, lamentablemente ainda non son, ainda que estou en camiño, digamos que creo que sabe sacarle moito partido a isto. Entón, iso por unha banda é extraordinario, porque introduce iso que decías ti das lógicas e ultralógicas, e a mí me parece moi ben todo o que dixeches ti, pero que dixo Teresa é absolutamente, en fin, preciso, porque desde logo esa política que eu chamei algunhas veces de cortalumes, que se practica tamén nos medios, non? É dicir, imos deixar que un columnista que diga cousas serias participe nun xornal destes que se siguen chamando xornais, pero que casi non existen xa, porque así en certa medida legitimamos, pero tamén digamos que facemos que a partir de aí, digamos, esa terra xa non se pode queimar, non? Porque xa está rozada, xa está limpa,
Bueno, entón claramente, ahora sí que perdí un pouco, pero creo que como dixen en suficiencia, pois o mellor te apetece retrucar. A ver, sí. O don, está ben, claro que sí. O don, o regalo, non? O obsequio, sen, claro, fundamental. O mulus que aparecen con mulus, non? A idea do agasallo. Claro, perfecto. Porque o agasallo que ten é que, precisamente, non hai valor de troca no agasallo. Tú das algo que só simbólicamente pode ser depois intercambiado. Si, nas sociedades, como funciona o agasallo, sabemos, non? Que no fundo sí que sempre hai un equivalente do agasallo. Incluso en sociedades onde o que se trata é facer un agasallo aínda maior, cada vez maior, e maior, e ese é parte do asunto. Claro, porque o agasallo rompe a idea de que exista o valor de troca estable no mercado e o valor que tú lle das, e nese sentido está ben. O sea, facer, claro, e o que dice, o que ti dice que é o que pode ofrecer o reintegracionismo nese sentido. Dicer, non sei se unha práctica que non conduz precisamente á acumulación dese capital ou ese valor, conduz a criar comunidade, non? Vale? Comunidade estética, de prazer, comunidade de afecto, comunidade humana, de xente normal, non? Que nos vemos e somos poucos, sí. Pode ofrecer iso, claro que sí. Sí, estou de acordo. Mais non che sei decir sobre isto. Claro, vale, sí. Eu podo dicer algo, non sei ben o que quero dicer. Xa aviso, pero bueno, primeiro eu concordo co que dicía Arturo no inicio da súa intervención. Eu creo que é un placer ter as persoas que aquí estades, non? Eu creo que a intervención de Arturo e non só, e a de Piché, e a de Foz, e a de Carlos, son moi interesantes, son tremendamente interesantes. Por comenzar por esta, iso hai que polo en valor, non? Xa digo, é para reforzar o que dicía Arturo no inicio, non? Quer dizer, hai nivelillo, hai nivel, concordo con iso. E a idea que colocou agora Arturo en riba da mesa me parece brutal, parece dunha forza política tamén moi importante, non? A idea do don, o don é precapitalista, ou para-capitalista. Bueno, é medieval precapitalista, sí, bueno, mas en fin, pero en todo caso non é capitalista, non está dentro da lógica do capital, non? Está na lógica do común, do comunal, non hai cercamentos, é outra cousa, non? Eu creo que iso é tremendamente valioso. Eu, entre as preguntas que tiña varias e algunhas xa foron respondidas aquí, mas unha era da estrategia do reintegracionismo e xa foi colocado aquí, e eu creo que esta idea do don, se as persoas, se o movimento reintegracionista é capaz de interiorizar iso e de darlle conteúdos, de planificalo, de organizalo, de polo en valor, digo valor, de propósito, non? Pois iso que levamos aquí, xa daqui levamos moita cousa, levamos a idea do don, levamos a Celso recitando, levamos moita cousa, non? Sí, a estrategia do reintegracionismo para romper a lógica dominante. Non, simplesmente a verdade tampouco ao mellor hai que retratarse moito. Pensemos o que chamado galeguismo histórico, non? Que facía a xente nos anos 50 e 60, non? Era unha lógica moi diferente da de agora, verdade? E iso perdeuse absolutamente, non? Era pouca xente resistente, facía as cousas a marxe dos poderes, o don. Eu vexo máis aí, non era Galaxia comezou a lógica do mercado. A lógica do mercado comezou con Galaxia, digamos, non? En sentido xeral, non? Non estaba constituído o campo. No, o galeguismo de preguerra cooperativa, a idea mesmo da economía, do cooperativismo, da economía cooperativa, da cooperación era unha idea central, non? Sí. Que iso, pois xa con franquismo pois parece ser que todo era atraso, non? Todo que non fose adaptación e acoplamento ao modo de produción xa era atraso, non? Mas, en fin, é moi curioso isto.
non sei se deixámolo por aquí. Ou máis, non forcemos, non? Se alguén quer máis. Bom, eu, nada, obrigadísimo pola parte que me toca, non sei, decir, obrigadísimo Celso por estares aquí e compartir isto connosco, e insisto no agradecimento aos que estaba desde ese lado, non? Obrigado, desde logo, a todos e a todas.